Levamos cerca de 25 anos que a concentración do monte en marcha, está paralizada, non é culpa vosa, se supón que é culpa da Xunta e de outros organismos. Os montes están como están, non se poden limpar porque non se poden nin ir a eles. Hai unha decisión política dende hai anos de non impulsar novas concentracións parcelarias. Dende a Xunta, dende a Consellería, deféndeno co seguinte criterio. Din que son concentracións parcelarias moi complexas pola cuestión urbanística, polo impacto urbanístico. Eso que din continuamente, é dicir, que son difíciles de tramitar, que prefiren centrarse en concentracións parcelarias máis adicadas á gandería, á explotación do campo, e están pechados en banda dende hai 10, 15 anos. Nos vamos a seguir insistindo porque é certo como está o estado do monte, hai que ir a Figueiras, témolo pateado, noutras parroquias daqui da zona sur do Concello, e imos a seguir insistindo. Quería facer un ruego de que somos o único concello de toda a redonda que cerramos as instalacións municipales en Semana Santa e en Navidad. As instalacións deportivas no Nadal péchanse excepto para os campus, sobre todo por cuestións de mantemento, para facer mantemento nos campos de maneira puntual, a veces non tan puntual, e logo tamén para pasar o tema da lexionela. A zona de Araño non temos transporte urbano, nada. Sei que hai problemas por motivo de concesións ou non sei que, non sei canto. Unha das cousas que se pode propoñer é os que están facendo esos servicios que acollan as tarxetas dos xubilados e as acepten como se foran servizos urbáns. Todo este corredor que vai hacia Bertamiráns é unha concesión na cal nos non temos capacidade de intervención. Hai un convenio a través da área metropolitana, pero depende da Dirección Xeral de Mobilidade da Xunta de Galicia, na cal reunímonos nunha comisión de seguimento unha vez ao ano e ao final é imposible coordinar e poder facer medidas efectivas de política de precios. Nos, na última reunión que tivemos fai menos de un mes, exixíamos a necesidade de crear un ente metropolitano que nos permita que as axudas por renta que nos podamos facer aos nosos veciños se podan estender e non sexan aplicables únicamente ao transporte urbano municipal e que sexa tamén aplicable ao transporte metropolitano cando afecta a territorios do noso concello.